Carballo Carballo Calero. Calero, é o ano de É Carballo o que toca, Calero. non? Pois bueno, pois Hércules Edicións acaba de publicar De Carballo Calero a Carballo Calero, biografía, escolma de textos, guía de lectura, actividades e xogos. Pois xa o ano pasado, non sei se realmente é probable que sexa como unha especie de colección, unidades didácticas das letras galegas, porque ano pasado sacárono sobre Fraguas, este ano sacano de Carballo Calero. Tamén. Por eso digo, penso que son, polo menos, algunha das autoras é a mesma, eu non lembro de memoria, lembro que sí, que Charo Baleirón, por exemplo, si era autora do de Fraguas tamén, non lembro as outras dúas, ahora si de memoria, pero pareceme interesante, eu penso que isto vai dirixido sobre todo a traballar co rapaces, porque trai unha biografía, trae unha cronobiografía e logo que trae son unha antoloxía de textos, un pouco de todo, narrativa, de poesía, de teatro, trae un glosario de cada un deses textos e trae, pois, a verdade que trae actividades, que me resulta interesante, porque trae actividades propostas, trae unha guía de lectura de cada un deses textos e actividades para realizar alrededor deses textos. E logo a maiores, pois, trae dous xogos. Trae un xogo que é un xogo escapada que lle chaman a Caixa de Don Ricardo, que o que fai é percorrer Ferrol descifrando enigmas, e trae outro que se chama, bueno, Paso Palabra e tal, que a verdade que eu penso que pode ser interesante eso a nivel de escolas divertido. Para traballar sobre esta figura. Pois, de Carballo Calero a Carballo Calero, de Edicións Hércules, temos este, digamos, libro didáctico. Sí, sí, realmente didáctico. Sabes que a colección que se chama así, Unidades Didácticas das Letras Galegas. Galegas, pois que veñan moitas máis, como tantos persoeiros e persoeiras do Día das Letras. Pois, para coñecer mellor a Carballo Calero, para facer traballos de lingua e para pasar un ratiño divertido, porque tamén hai dous xogos, así que xa sabe, Carballo Calero.